O AMPA, ademais, fará a entrega deste pequeno agasallo a todos os que participaxedes na exposición de cabazas. Felicidades, porque foi todo un éxito e saíron cousas preciosas. Magníficas ideas. Fai entrega deste agasallo a Concelleira de Cultura, Comercio e Turismo do Concello de Pontedeme, dona Yolanda Vázquez, e a Concelleira de Servicios Sociais, Educación e Deporte, dona Raquel Canucho, e representación do AMPA, dona Concepción Suárez. Por aí. Empezamos tamén polos nenos de sexto para que se poñen por detrás e despois os pequenos diante, así poden facer a foto que va muchísimo máis rápido. Uriel, está más fácil por ahí, hombre. Ahora ya no.
Isa. Isa. El premio. Niños.